Bueno, vamos a falar do caldo, entón, Nusca, vamos a empezar. Hai unha cousa antes de empezar co caldo. A ver, Tienes de escribir cartas como as de antes. levo moitos anos sin escribilas, pero é algo que me encantaría. É dicir, cando di as de antes, falo de papel, Papel. falo de sobre, meter o papel dentro do sobre, pechalo, poñerlle un sello, porque claro, a xente nova igual que explicarlle como se enviaba unha carta. Seguro que sí, claro. Bueno, pois preguntade yo a vos. Queremos que nos mandeides cartas, aquí. E a semana que ven lémolas. Parece por ben. Qué bonito. Pareceme Recuperar, maravilloso. Por lo menos por unha vía. Escribídenos aí a Esther, a Nusca, a Luar, Ay, eu sí, que sei. por favor. E nos Sí, a mí me ilusión. Pero queremos que cheguen eso con matasellos, que nos la traigan os amigos de correos. Vale, con letra Genial. bonita que entendamos. A min encántame. É que a xente nova seguro que non sabe nin onde se compran os sellos. No, hai eso. Nos estancos. Nos estancos, Tamén preguntadellos a vos. Preguntadellos a vos que sábeno todos a vos. Eso é preguntadelle máis cousas. Que ilusión me pasaría Eso. recibir unha carta, Bueno, pues enviádenos cartas e as leemos a semana que ven aquí no lugar. Bueno, Moi a ben. ver, o primeiro, vamos a falar, que é o caldo. Que é o caldo? Que non é a Lección número 1. Tema 1, xa verás, página xa verás. 1. Vamos a empezar polo que é o máis básico, digamos, o caldo que é máis livián, Sí. que é máis lixeiro, que ten menos cousas, non? Cal é? Eso. Este sería un caldo feito con jaliña, con jalo, Sí. con algo da casa. Sí. E normalmente facíase para darlle ás mulleres, cando estaban recién paridas, Ajá. para que lle volvera a matriz ao sitio, Anda. e iso axudáballe moito o que é a ansulla, que agora moita xente non sabe o que é a ansulla do polo. A ver, enséñame Sabedes o que é a ansulla? que é a suya. Ves, mira, vou xa enseñar. Esto chamanlle ansulla. Este é a ansulla, este é como se fora o unto do porco, pero de jaliña. E este tipo de vamos a ver, grasa... espera un minuto. Sacáchelo de onde eu penso Sí. que o sacache. Dios mío. A ver, non é que A me ver. está cerca da Sí, zona. claro, creo. está cerca da zona, pero bueno, esa está aquí, esa zona que te dice, esa non é, No, non é é. aquí. Ai, É aquí aquí. ten dúas enxuga. Como se chama? Ansulla, Ansulla. ansulla. Esa é a ansulla. Bueno, entón isto que se utiliza para facer Este é para facer o caldo, o caldo o sea, de galiña, o un caldo. cachiño, Este un é cachiño de o caldo. caldo máis de... humilde que hai. Sí, que sería con agua, que é o que hoxe lle chamamos o consomé. Que curiosamente a jaliña comía o home que pasou moito traballo e a agua dabaña á muller. Ai, vaya. O consomé. O sea que o caldo realmente é un consomé. É como se fora o que hoxe se lle chama o consomé. É o que sería para beber solo a aguña de caldo, que normalmente era con jaliña. Vamos ao seguinte, caldo e depois ven o Despois ven o caldiño, caldiño, que é o caldiño. que realmente o caldiño é o que tomamos na casa, que eu non sei por qué, pero se lle chama o caldiño ou se lle di unha tasiña de caldo, pero diminutivo hai o que poñer. O que, por qué, non o sei. Bueno, pero Sempre dicimos unha caldiño- tasiña de caldo, non? Sí, e como se fai o E o caldiño? caldiño realmente sale do siguiente caldo, que sería o caldallo, que é o que conocemos todos por o cocido. Facer un caldo cocido é de que come todo o mundo a carne e o tocho gordo que hai na tarteira, quédanos unha olliña de caldo na nevera para toda a semana. Bueno, pois ese sería o caldiño. Pode levar ou non algunha ferviña de carne, pero normalmente leva a verduriña, a pataquiña, unha ajuña ben feita, co seu unto, cas súas carnes e con todo. Extraordinario. E con un cachiño de boroa por encima. Ese é o Que é o caldiño. caldiño. Este é o caldiño. Que é o que queda despois de facer todo Despois de facer o cocido e todo. Así que deberamos de chamar caldiño sempre, ¿no? Que o que dices que Ou a tasiña de caldo. Tasiña de caldo Eu ou creo caldiño. que igual se chama así porque como nos gusta tanto, pues colleuse Poñémoslle diminutivo cariño. ese cariño, non? O Que caldiño. ese caldiño é o que queda durante todas hasta que se remata. Hasta que o caldo. hasta que se acaba a tarteira de todo, porque claro, nós facémolo cocido, pero aproveitando toda esa maravilla de carnes diferentes. O agua va quedando. A auga vai quedando. E esa agua cada vez ten máis sabor, máis potente. Ten. Exacto, caldiño. Bueno, e logo caldo, Entón, caldiño, caldallo. Caldallo. Vamos co caldallo. A ver o caldallo. O caldallo, pois, pode levar en carnes, pode ser carne cruda, carne salada e carne salpresa. Mi madre.
A ver, carne que é cruz. diferente. A ver, esta é salgada, evidente. Isto sería carne salada, que Sí. é carne que está tanto tempo no sal que está deshidratada. Entón, cando queiremos botala ao ola, Así. temos que poñer o día antes de mollo. Hai que... Porque ya hai que quitar o hai que exceso quitar, de si sal. non é moito sal. Porque senón isto non hai quen o Isto coma. que se ve así, esta é a carne salgada que digamos, Esta é ¿no? carne salada. Correcto, vale. Todo salado. 24 horas polo menos para desalar. Bueno, según lle guste de sal. 24 fañe boa falta, dependendo do... Falle boa falta. Pero As mira, unllas, non? unha uñiña, un rabiño de porco, unha orella, os osiños do espiñaxo... Estamos co caldallo. Sí, E logo decías, esta é a carne salgada e logo hai unha carne... a carne fresca ou a carne salpresa. E que o Mira, a fresca a entendo fresca- calé. Pero A fresca, Esa. entendes cal é que é a carne fresca collida así e botada Sí. á tarteira. Claro, pero... Esa vai collendo o sal e o sabor das outras carnes. Ah, vale. E salpresa sería, mira, este cacho de carne saleu deste mismo sitio. O sea, cortina Compradas eu no mismo día, no mesmo lugar. no mismo día, no mismo lugar, é a mesma peza de carne. E que Solo que fixeches? esta botinlle sal en abundancia, solo unhas horas, e o que fai é deshidratarse un pouco Ah, e E solta queda o como- agua, logo. Este Sí. agua que hai aquí o que soltou a carne. así en... Adiós. Ala, moi ben. Toupón. Está Non valgo friña, como a pinche. E isto chamanse carne... Salpresa. Salpresa. Sí, o sea, que está presa na sal. E non hai que poñer a desalala. Esta simplemente colle como unha textura diferente, un sabor diferente, e como se estuvera media curada, pero non hai que desalala. Entendo, un Vale. sabor diferente ao carne. Totalmente diferente porque a á carne- fresca e totalmente diferente á salada. Vale, vale. Pues xa temos unha variedade, no? E Xa logo os temos. osos. Logo os osos, o sea, isto é Que recordos da imperdonable. infancia. Hombre, Este por gustache? favor. Encántame. A min estes osiños... Como lle é que- chamas ti? Osos de caña? Os osos de caña, sí, Osos de tamén caña. ti lle chamas de caña. Eu chamelle de caña, pero ti ensínanos palabras tan bonitas que estou disposto a cambialas. Oso de caña. Oso de caña, eu tamén lle chamo osos de ternera, que lle fa moi boa falta, vámonos a botar xa na Sí, ola. aí. E, por suposto, unha rodilla tamén de ternera, Oh. que aínda que a comas, que non a comas, isto está cheo de un cartílago que che fai axudar a ter un sabor na ajo e unha espesuriña na ajo e vai collendo como corpo todo Que ben. o caldo. Incluso aqueles que teñan malos ollos, igual funciona como prótesis. No, no. Funcionou, che, tío. Mira. Home, se tuveran cadeiras, eu xa tiña, pero non funciona, non. Sí, mira, como Pero Pero é- que estou tomando un consomé de Vai cadeira. ti saber se non foi. Mira, como prótesis non, pero vouche dicir, agora está de moda ir a comprar o colágeno á farmacia, pero o colágeno témolo aquí puro. Pois efectivamente. Este é o Oye, non lle colágeno botaches natural. os... Sí, sí, bueno, pero vamos a claro, botar. deixáchelos porque había que poñer en agua antes. Pero a ti- Vámonos a imaginar Bueno, como que se Vamos a Vamos imaginar que Sí, levan bota aí. moitas horas xa aí. xa vamos de salada. botando. Isto non toca agora aínda. Sí, tamén o meu cachiño de touciño, Hombre, por un favor. touciño, polo amor un de Deus. botouciño que sea así alto, moito me gusta a mí. Estamos no caldallo. Estamos no caldallo Vale, aínda. bien. Sí, sí. E xamón vale botar tamén. Vamos a botar, claro, un cachiño tamén de Un lacón. Bueno, un cachiño bota allí. Non nos aí. chega a Vale, pota, vale, vale. No, Ti todo, mete, todo. mete. Metémoslle pa dentro, metémoslle tamén isto. Vale, aí, orella, que non falte. A rabo orelliña do que non cocho. falte. Moi ben, moi Isto ben. tamén que xa está desalado, E imaginámonos. logo, isto que hai aquí, atención, como lle chaman na terra de... Bota, esa carne fresca e E a esta salpresa. Salpresa. Como lle chamades a isto? Dirá, pareces tonto, galloso. Como lle chamas? diredes- Ti como lle diredes chamas? vos. Espera, pregúntalle aquí. A A ver, min son ti como favas. lle chamas? Favas. Favas? Chamadeslle favas aquí a isto. Fabas todo o mundo. Fervellas, fervellas. Fervellas. E ti como lle chamas? Pois na miña terra chamámoslle nentellas, con N. Nentellas. Nentellas. Sí. A parte que nós, as favas, chamámoslle as de facer a fabada. E as nentellas son as de comer o caldo, o sea, isto son... As fabas son as da fabada, as Sí, nentellas son... son as de- estas, as que son máis pequeniñas, que Claro, depois se lle hai botan. nentella cuca, nentella negra, nentella visa, nentella roja, nentella blanca, hai de moitos los... E por aí dicían tamén Isto- fervellas. Sí. Fervella. Isto Hai, vai- hai hai moitos nombres. unha palabra que é fervellas berzas, que é alguén así isto me encanta a un mí. fervellas berzas. Home, sí, eu a mí- normalmente dixo fervello unto. Bueno, Fervelludo, tamén. Sí, pero fervellas verzas a min Sí, o que traeme pasa recordos que da infancia. A min era- Fervello unto eu penso que vai por outro... Que ten Fervelludo. outro significado. Sí, fervella pota, fervello unto. Ai, no, eu non me refería a Ai, eso. vale, que está un pouco No. talandrón de aí. Este é un De sábado fervellas noche, verzas. máis Bueno, mal. exactamente. Bueno, vamos a ver. Entón, todo isto... Espera, o do Que non unto... nos chega a pata, Un galluso. minuto. chega, O do unto, chega, non te o do unto deixo po final. Sí,
Sí, vámonos deixar Vale. para ver, porque aquí eu creo que hai división de opinión. Sí. Entre os que lle votan unto e os que non lle votan unto. Quero manter a tensión ata o final, porque é onde vamos ir a Vale, ese final sí, de sí. Bien, Pero bien, non bien. falta un caldo. Sí, sí, sí. Bueno, falta o calderetallo, pero eso vamos un pouco máis. É o caldo do Faltan carallo dous, tamén, pero non? van despois. Claro, van despois. Despois vai o caldereta. Sí, Calderetallo calderetallo e o caldo de carallo. Para máis adiante. Perfecto. Bueno, bien, aquí hai un recendo bárbaro. Faltaríanos botarlle unha legumbre, a verdura que queiramos. Que saben da horta de Nusca. Sí. Vamos con Nusca Chous aquí elaborando caldo. Vamos ahora co calderetallo. Era así. Caldaretallo. Calderete. caldare. E quédanos Caldareta. calderetallo e caldo do carallo. E Son os quédanos dous que- tamén Bien, ese. vamos. Como che gusta Oh. dicilo. É que é un broche final. É un broche final. Que estás facendo agora? A ver, todos os caldos, menos o primeiro, que é un consomé, teñen que levar patatiñas e verdura. Correcto. Entón sería o que lle faltaba. Entón, pois eso, que estaba estonando a pataquiña. Que como? Non vai a- Estabas Estonando a pataquiña. Estonando. Escoita. pelando. Pelar ou estonar, Que ti sí. falas gallego ou castelán. No, pelar tamén se pode Vamos a ver, non dicir. podemos... Pero isto foi pelar a pataca toda a vida e quitarlle a tona. Bueno, vale. Como se di? Estonar? Estonar? Home máis propio Estonar ou pelar. Estonar significa quitar a tona. O sea, si isto se chama tona, como lle chamas a isto? Está moi aprendín que estonar é pelar as patacas. Claro. Pero porque aquí o 99% dos que estamos diríamos pelar as patacas. Sí, ¿Ah o sí. no? Pelar. A ver, Eu tamén. levantad a man os que pelades as patacas. Mira. Ai, no, no, ai, os outros espera, os espera outros que me estonaban. Estásme facendo trampa. Ahora levantade a man todos os que lle chamades a isto tona e a isto estonar. E levantade a dúas veces, as dúas veces. Sí. Ai, agora que lle deches a clase, todos Eso aprenderon. dependerá da zona, que igual Qué nalgúns bonito, sitios eh. se dice máis estonar, noutros máis pelar, que marda, entendémonos ben. No, pero Sí, está bueno. moi ben isto de estonar, a mí gustoume moito. Vou Estonar, estonar quitar as a tona. patacas. Non sei, como nós lle chamamos a isto tona, quitar a tona é no. estonar. É moi propio, Sí. está moi ben. Entón, Agora a verdura. Faltaríalle verdura, que podemos escoller verdura de col, verdura de repolo, verdura de rabisas, a ver, que verdura había de na túa navicol. horta? A ver, iso de hoxe. A ver, este é de Ok. hoxe. Isto de hoxe? Sí, sí, este Mira, collino, a horta que ten na casa. collino para vir pa aquí. Isto que? Pero isto non era aquí. Sí, eu Mira. isto nunca o vin. Este é un tipo de cale, un tipo de coleiro, igual que este é un coleiro cabalar. Este A ver, conocémolo todo o mundo, a verse de toda a vida, non? A ver, za toda a vida. A cabalar. E este é un tipo de coleiro exactamente igual que este, pero de outro tipo, e chamase cale toscana. Porque é nativo de Italia. Sí. Anda. Mira. Pero bueno, a verdura realmente unha vez que se cociña todo sabe como esta, Xa, xa. riquísima igualmente. A ver, estona logo esta verdura ahora. No, a verdura non se estona, gallo. non se estona a verdura. Vouche dizer, non, Son as a verdura, patacas. mira. vale. A verdura vouche explicar eu como se fai. A ver, A verdura temos dúas opcións. non me botalas así tampouco. Os que, seguro que como os de Jalloso, os que decides pelar, seguro que cortades a verdura para botarlle ao caldo. Mal, E logo? porque a verdura aínda que esjaldrumar. Bueno, a ver, para aí. Isto é esjaldrumar. Jaldrumar, ese sí que nunca oín. Isto chamase esjaldrumar e faise a verdura máis dura para que vayas a como collendo corpo antes de ir pa a ola. Entonces, esjaldrumar a verdura, chamase. Entonces, córtase cas mans. Ou non cortades a verdura cas mans tampouco. A ver, cantos escaldrumades a verdura? Ves como se esjaldruma a verdura? Moi ben. Así me Hai gusta. moito listo aquí esta noite, xente moi sabida, me parece a mí. Son diferentes técnicas. Bueno, non pasa é nada. para o Esjaldrumar. caldaretallo, A ver, calderetallo. caldaretallo, faltaríanos, o sea, que é o nivel máximo dos cocidos, digamos, Sí. é que se facía máis ben nas bodas, cando había... Antes as bodas facíanse na casa. Sí. Non se facía nos restaurantes. Entonces, pois, se se facía unha tarteira de cocido, era o caldaretallo. Ese era o Pero como era unha festa xa espectacular, a casa botábase pola ventana e había que botar cachucha de porco, botillo, que o teño aquí. Aí xa, claro, veña lá. Veña. Aquí temos o botillo. Botillo, se vai así, non se escaldruma, No. nin se estona. No, de feito, Porque si no, o botillo claro, normalmente bonito é abrilo logo. non se cociña Cando na mesma tarteira das carnes, porque solta como unha grasilla e tal. Vale. Entón, suélese cociñar en outra tarteira aparte. Perfecto. Pero bueno, E os eso, chourizos, co caldoretallo. sí. Sempre Tamén Chourizo iban sí con que vai na cordelo. mesma, ou non? Tamén. Chourizos de abondo, un chourizo para cada un polo menos. Home, E iso que se di botillo ou botelo?
Eu digo botillo, pero tamén se di botelo, non? Digo, non sei, en galego Este é a dicen tripa, Creo que en botelo toda a vida. galego Este é a tripa será do Rei botelo. Pérez, chamamos Sí, así. falades en castelano, non me entero de nada, claro. Jaldrumadis. Así. Bueno, moi E ben. agora Pero o único que se faltaríanos coce aparte é entón o botillo. Isto, o botillo. Vai todo o xunto. chourizo sí que vai aquí. De feito, eu recomendo botar as carnes todas xuntas para que se cociñen todas xuntas Claro. na súa grasa, no seu sabor, que vai acollendo tal. É unha da outra. E despois temos que ir retirando da tarteira, pois, a medida que estea cocido, non? Entendo. Primeiro os chourizos, despois o polo, despois, por último, as uñas de porco, que é o que máis Son as tempo que máis leva. tempo leva. Coserlle, así, entón iríamos quitando para poder botar a verdura. Chamada Foi telefónica. unha chamada. A ver, hola, boa noite. Hola. Hola, hola, ¿qué tal? Boas noites. Hola, amiga, como te chamas? Son Rocío. Rocío, onde estás? Pois vivo en Padrón. Ah, moi ben, preto de aquí. Hola, Dinos niña. entón, Rocío, que querías saber o que nos queres contar do caldo? Pois a ver, a miña dúbida ten que ver coa conservación do caldo, dos callos ou dos potexes en xeral. Sí. É que a miña nai sempre me dixo que antes, sobre todo, bueno, cando fai calor, que antes de tomar o caldo ou antes de tomar os callos ou as lentellas, que sempre era imprescindible fervelos. Ai, Entonces, a miña dúbida é si podo metelos na nevera e despois quentalos ou sempre teño que ferver o caldo antes de tomalo. Si, eso que se decía, picouse mo caldo. Non é a Picouse mo primeira, caldo. Exacto. non é a primeira vez que hai que tiralo todo. Sí, pois mira, Eu nós, sempre o fervo, Sí, a pero ver. a miña Sí. dúbida é se pode ou non. Vale, vale. nós alá chamámoslle ferver o caldo. Sí, eu E o tamén. que di No. Rocío? Como é? A ver, O como... que ti lle chamas picouse o caldo, a nós pícase no subiño, pero o caldo ferve. Fai como unha fermentación. É dicir, eu digo picar, que de súpeto Fai empeza... babuxa, e cheira mal. Non, hai que tiralo, non Claro, podes comer. claro. Quédase ácido, non? Pero é unha fermentación que fai o caldo. Claro. Bueno, Fermentación, claro, si, nós chamamos... Non vale. Vale. Sí Entón, que para hai que evitar, fervelo, ela pide que hai que facer para evitar. que se Claro, pique. para que non se pique o Exacto. caldo. Mira, sempre hai que ter cuidado antes de meter o caldo cando esteamos manipulando, ter cuidado de non pasar ca barra de pan por riba, porque como che caen francullas de pan, posiblemente o pan faja de fermento e che poda fermentar o caldo. Iso primeiro. E despois, cando queres quitar unha tasiña de caldo, para comer solo unha tasiña, Sí. non romper toda a grasa superficial que ten, digamos, e coller solo por un ladiño con cuidado. Que non entre aire en toda a pota, porque senón sí que tes que ferver toda, aínda que solo comas unha tasiña. Sabes, se colles con cuidadiño por unha O beirada, sea, se vas a utilizar a tartera, mellor ferveo antes. Se Sí, non corres sí, perigo, sí. se o remexes, Sí, claro. é posible que si la non, vai. se o remese seguro que telo que ferver sí ou sí, Ah, claro. vale, Porque vale. se non se fermenta, colle unha fermentación. O sea, que hai Entón, que ante a dúbida, fervelo. fervelo. Sempre. E podese Vale. ferver como varias veces. Sí, sí, sí. Podese, vai facendo como caldo vello, Sí, sí, pero sí. está riquísimo Está igual. riquísimo igual. Rocío, creo que nos quedou claro, eh? A O clarinete, o que decía a miña nai. Fervelo sempre. Fervelo sempre. Sí, tiña razón tu anai. Tiña razón. Rocío, moitas gracias por chamarnos. Moi Gracias amable. a vos.